O Malecón da Ribeira será escenario este sábado da Carreira Popular Santa Uxía, que forma parte do Circuito Provincial da Deputación da Coruña e do Circuito de Carreiras Barbanza-Arousa. Uns 500 corredores daránse cita nesta proba, que engloba un total de 15 categorías. A proba forma parte do Circuito Provincial da Deputación da Coruña e tamén dos circuitos de carreiras de Barbanza e Arousa. Contamos con 15 categorías, onde poden participar os máis pequenos e as máis pequenas na categoría sub-6 e tamén despois temos a categoría xa de maioridade, que é a partir de maiores de 60 anos. Tamén me gustaría destacar de maneira especial a categoría de zapatilla inclusiva, onde participan persoas con diversidade, que simboliza un valor fundamental, o compromiso ca inclusión e ca igualdade de oportunidades no deporte. O circuito absoluto contará cun percorrido de 10 km con saída dende a Praza de Abastos. Para o 10K, como ben decía Xavi, temos un circuito 10 km que facemos con saída no mercado municipal a modo de completar un circuito de 2 voltas de 5 km, vale? Un extremo sería aquí a oficina de turismo do Malecón e outro extremo sería a Escola Náutica Pesqueira daqui de Ribeira. Sería como os extremos do pobo, serían 2 voltas, 5 km. Iso con respecto á categoría de 10K. Despois, a zapatilla inclusiva fai só unha volta, fai 5K, 5 km. E despois, as categorías menores, montamos un circuito aquí na zona do Malecón, que vai estar totalmente pechado ao tráfico, desde 500 metros, os máis pequeniños de todo, que serían os sub-6, farían unha reta de entre 150 e 200 metros, as categorías ata sub-8, creo que era, sub-8 500 metros, sub-10 700 metros, sub-12 1400 metros, e sub-14 e sub-16 2100. Os interesados en participar poden inscribirse ata este mércores nas webs de msports ou carreirasgalegas.com. O prezo é de 6 euros dende sub-18 ata máster e de balde para as categorías base.